Lucía Casal de la Fuente, a educación vocal como proceso transversal na educación para a saúde. Un aplauso. Hola, boa tarde. Chámome Lucía, son profesora no Departamento de Pedagogía e Didáctica de aquí da Facultade de Formación do Profesorado e vou falar dun tema que realmente me apaixoa, que é o mundo da educación da voz. As ciencias da educación é unha rama do coñecemento que estuda os fenómenos educativos en xeral. Dentro das ciencias da educación está a pedagogía, que é un ámbito científico que estuda a mellora educativa en xeral, non só das persoas para desenvolvernos holísticamente, non completamente ou integralmente, senón tamén das institucións educativas, como por exemplo os centros escolares. Dentro da pedagogía, e indo facendo como unha especie de embude, temos unha rama da educación que se chama Educación para a Saúde, cuxo obxectivo é capacitar as persoas para comprender como podemos mellorar a nosa calidade de vida. Inicialmente, a Educación para a Saúde centrouse no físico e tamén na prevención de condutas de risco, pero, co paso dos anos, a Educación para a Saúde abriu os seus campos de intervención, pasando non só a centrarse na dimensión física, digamos, no cuidado corporal, senón tamén na dimensión psicolóxica, afectiva, a educación emocional, e tamén a social. E dentro da Educación para a Saúde, que é onde eu encadro a educación da voz, pois encadrase precisamente a educación da voz, que é un ámbito moi recente, Eu podo definir a educación da voz como un sistema didáctico, que une tanto a técnica vocal como as medidas de hixiene e cuidado vocal, que despois vos explicarei un pouco que son, En todo caso, a educación da voz eu encadro dentro da Educación para a Saúde porque comparten un obxectivo fundamental, que é mellorar a nosa calidade de vida. A educación da voz tamén entendo como un estilo de vida, Como vos contaba antes, ten un primeiro elemento, a educación da voz, que é a técnica vocal, que é un conxunto de prácticas que inclúe exercicios de relaxación, de respiración e de fonación, que temos que poñer en práctica, digamos, para adquirir unha mellor técnica vocal, ou sexa, para dominar máis a nosa voz, non poñernos roucas e roucos, algo bastante común, especialmente no inverno e no outono, E, sobre todo, cando forzamos a nosa voz, porque ninguén nos ensina nin sequera a falar. Outro dos elementos da educación da voz son as medidas de hixiene e cuidado vocal, que son prácticas que debemos poñer en práctica todos os días, e non só cando imos traballar a voz. Por exemplo, eu tamén son cantante, e cando eu estudaba técnica vocal, e sigo estudando, só me centraba no cuidado da miña voz cando ia a clases ou antes dun concerto. Pero logo daste de conta de que se realmente non tes o chip activado todos os días, podeste facer dano incluso falando. Para min, hai dous elementos que son clave, digamos, na educación vocal. Como abordar a educación vocal? Pois o correcto uso da voz realmente, digamos, que se materializa na asunción de coñecementos acertados. E digo acertados porque moitas veces hai por aí algúns coñecementos ou información que ronda na sociedade, como por exemplo que o aire está no estómago, e dende aí controlamos, e claro, que eu saiba o aire está nos pulmóns, Quero dicir, entón a veces, por eso insisto no tema dos coñecementos acertados, sobre fonación, respiración, etc. E eses coñecementos acertados, digamos, para poder aplicalos, teñen que, digamos, pasar a nosa memoria a longo prazo. É o que en educación se chama coñecemento significativo, que chega a ser significativo cando se conecta con coñecementos que xa tiñamos previamente, É o que tamén se chama suxeición de coñecementos. Entón, unha vez que somos quen de aplicar eses coñecementos, digamos que se pode dicir que somos competentes vocalmente, E agora vos explico un a un. Por que a psicopedagogía? Porque a psicopedagogía é un campo que bebe tanto da pedagogía como da psicoloxía, cuxo obxectivo é, entre outros, a mellora constante da práctica docente. Entón eu, se me vou encargar da educación vocal, por exemplo, dun coro infantil, eu teño que recorrer a estes principios, teño que facer unha planificación das miñas clases, implementar esas prácticas e avalialas, usando sempre a reflexión. É a reflexión o elemento que me vai sempre, digamos, facer ser mellor docente e ter mellores prácticas docentes. Por outro lado, a didáctica. A didáctica é unha disciplina que se encarga dos procesos de ensino-aprendizaxe. Non só analiza variables e elementos que afectan a estes procesos, sino que tamén se centra na súa eficacia. A didáctica ten
sempre un mínimo de 3 elementos. Por un lado, quen se encarga profesionalmente de exercer un acto didáctico, neste caso o profesorado, quen se supón que recibe ese acto didáctico, que é o alumnado, e un obxecto de coñecemento na educación vocal. Evidentemente, o obxecto de coñecemento é a voz, vale? E como é un acto didáctico, digamos que ten que haber unha intención. Eu, cando vou dar clase, teño que levar unha intención clara. Implica unha relación, porque me vou relacionar co meu alumnado, e ademais implica comunicación. De aí que eu reivindique, e por eso estou aquí hoxe, que a voz, a educación vocal, é un elemento transversal. Da igual que eu dea clase de música, de matemáticas, ou sexa telefonista, no? Que dá as citas, pois, por exemplo, nun hospital. Eu teño, é dicir, a voz é un elemento que non entende de especialidades. É unha calidade humana que todas e todos deberíamos, pois, de manexar, no? De aprender a manexar. Pero, se eu vos fago esta pregunta, con que relacionamos en primeira instancia a educación da voz? Vale? Pois, sobre todo, no ámbito escolar, casi seguro, se eu lle fago esta pregunta a unha profesora, dirame, iso traballarase en música, por exemplo, non? Porque como aí é onde se canta, claro, isto hoxe xa está superado, é dicir, evidentemente nas aulas de música debera cantarse, pero a canción é un recurso que non entende de especialidade, porque nos serve tamén para traballar, por que non, a aprendizaxe dos números, cando estamos en infantil, ou a tabla de multiplicar en primaria, por exemplo. Co cal non entende de especialidades, non? Pero sí que é certo que quizáis inicialmente tamén se vincule co tema do canto, porque os primeiros tratados de voz tiñan un enfoque artístico. Vale? Digamos, os primeiros tratados que se coñecen de voz datan do século XVI e estaban centrados, digamos, no canto. Mais adiante, e especialmente a partir de mediados e finais do século XIX, o estudo da voz centrouse nun enfoque clínico-científico dende o ámbito das ciencias da saúde, e máis centrado na cuestión da rehabilitación e centrado en disfonías, afonías de repetición, etc. Vale. E aí prácticamente se quedaron os estudos. Por que vos digo isto? Pois porque o investimento en investigación é desigual, co cal o ámbito da saúde, ao recibiren máis cartos para investigar que o ámbito musical ou artístico, pois fai que profesionais que traballamos no ámbito da educación musical e da voz, tanto cantada como falada, teñamos que recorrer a investigacións do ámbito médico, logopédico, foniátrico e otorrinolaringolóxico, non? Entón, claro, se facemos un análise, por exemplo, do ano 2015, as revistas con maior impacto e número de citas en España centrábanse en temáticas como ciencias do espazo, bioloxía molecular, xenética, é dicir, nada de ciencias humanas, xurídicas e sociais, que é onde están as ciencias da educación, non? E se facemos unha comparativa de investimento, por exemplo, entre o ano 95 e 2001, vemos que as ciencias médicas subiron en investigación e as ciencias sociais pois van en decadencia, non? Neste sentido, que quero dicir? Que ao final, no ámbito educativo, temos que recorrer a investigacións que se fan no ámbito da logopedia, por exemplo, para alimentarnos con eses coñecementos. E nada máis, ata aquí a miña intervención. Simplemente, bueno, o meu obxectivo era pois reivindicar esa necesidade de educar a nosa voz, que é unha ferramenta moi útil para calquera tipo de traballo, para as relacións sociais, relacionámonos maioritariamente coa voz, e sobre todo porque é unha disciplina ou un ámbito que está bastante descoidado nos planos de estudo, por exemplo, de mestras e mestres. As docentes vivimos da voz. Non obstante, nos planos de estudo non temos unha materia que sexa obrigatoria, porén é a ferramenta fundamental. Sen voz non podemos dar clase, non? E, por exemplo, na USC é unha materia, digamos, que é optativa, co cal non aseguramos que todo o alumnado que vai titular no grau en mestra de educación infantil pois vai ter unha formación mínima, xa non digo boa, pero polo menos mínima de educación da voz, que ao final é a súa ferramenta e é co que principalmente van traballar. Moitas grazas a Divulgaterra e grazas por estar aquí todos vos.